Hoxe temos aquí con nós seis persoeiros da sociedade galega procedentes de distintos ámbitos que nos van contar a súa experiencia co idioma. E creo que temos que tomar conciencia que xustamente o audiovisual é referente para a mocidade, non? O que temos que facer é un pouco pensar cal é a nosa estrategia. E aí é onde o idioma ten algo, ten moito que dicir, vale? É que moitas veces é como que nos autolimitamos, que en determinadas circunstancias, un pouco porque por comunidade, un pouco porque, bueno, parecenos así máis fácil, axetámonos a falar castelán. Non sei que vos está a parecer todo isto que está organizado para mentes non falo eu. Isto é todo gracias en boa parte ás comunidades, á creación delas. E Twitch en galego non é a única que existe. Hai comunidades para non todo tipo de cousas, pero para moitas. A lingua ten que estar conectada á realidade, ao futuro e á innovación. E por eso, a través do Yovoi, nosotros peleamos para que así sexa. Falar unha lingua ou calquer lingua é unha cuestión de vontade, nada máis. Sétima edición deste fermoso evento que, de alguna maneira, non deixa de sementar ilusión e esperanza para o futuro da nosa lingua.